Longas ringleiras e atascos encambados para despedir os 3 mariñeiros falecidos no naufraxio do Sin Querer 2. Foron centos milleiros de persoas da vila e dos arredores achegáronse ata o pabillón do Pombal para participar da misa funeral e arroupar as familias das vítimas. A cerimonia rincou ás 4 da tarde, pero xa dende o mediodía foron chegando os asistentes para despedir a Manuel, Bernardino e Teófilo. No funeral estivo presente a conselleira do Mar, Rosa Quintana, a subdelegada do Goberno na provincia de Pontevedra, Maica Larriba, e representantes de todas as formacións da Corporación Cambadesa, coa alcaldesa Fátima Abal á cabeza. Tamén asistiron o voceiro de En Marea, Luis Villares, moitos dos patróns maiores da Ría de Arousa e numerosos representantes políticos da comarca, entre eles varios alcaldes como de Ribadumia ou Sanxenxo, así como concelleiros de todas as cores de moitas localidades da contorna. O funeral estivo oficiado polo arcebispo de Santiago, Julián Barrio. A cerimonia celebrouse na intimidade, sen a presencia dos medios de comunicación no interior do complexo do Pombal por expreso desexo das familias das vítimas. Entre tanto, a busca de Guillermo Casais continúa sen dar froitos. Durante toda esta xornada, os servizos de salvamento peitearon a zona do naufraxio na súa procura, sen novidade algunha. O mal tempo complicou a súa busca. De feito, a escasa visibilidade impediu a primeira hora desta mañá que actuasen algúns medios aéreos. Ademais de por mar, por terra, efectivos de Protección Civil de Fisterra e Carnota volveron percorrer o borde do litoral na procura de algún indicio.